O plantel está, cada día vimos aquí, está con unha actitud impresionante, con alegría, vimos aquí pola mañá, nos reunimos todos, desayunamos, creamos grupo, e despois os entrenamentos son de calidad. O malo é iso, que ao final, pola semana, isto é o fútbol, ao final chega o domingo, perdes, e parece que todo o que fixeches nunha semana non vale para nada. Ti podes vir aquí 300 veces, que as únicas que contas son as 34, que son as da jornada. E as outras 270 que viñeches aquí a entrenar e fixeches as cousas ben, non serviron para nada. Eso é o malo que ten o fútbol, ou o deporte en general, ou a vida mesma. Pero, bueno, eu creo que a línea, como ben che digo, a línea de traballo é moi boa. A ver, mentiríache se che digo que está ben, porque non é verdad, pero tampouco hai que volverse tolos. O malo do mundo de hoxe en día é que hai un montón de posibilidades, que crean un montón de necesidades, ese margen que hai entre posibilidades e necesidades pode crear unha desilusión. Eu creo que o pasado é malo, por así dicilo, está ben o que fixemos, pero comparar é malo, creo que igual inconscientemente creemos que vai ser como o ano pasado, ou igual sí, porque ao final podemos acabar como o ano pasado, ou mellor incluso. Entonces, eso creo que tamén, pues, desde fora tamén podo entender que hai ese nerviosismo, porque creas esas necesidades, posibilidades, e a desilusión está sendo ahora maior porque non se están dando resultados, pero creo que o equipo vai por unha liña boa, o que pasa que nesta liga tan igualada a balanza pois está caendo máis do lado contrario, sí que hai que ser autocríticos e analizar certas cousas que se poden mellorar, porque é verdad que non nos está chegando, eu creo que non hai que volverse tolos, seguir traballando, e creo que tarde ou temprano os resultados van chegar. O que hai que mellorar é o domingo, ou o sábado, o fin de semana, non? Ese nivel de competitividade ten que ser un plus máis, temos que ter máis personalidade, sacar un pouco máis de carácter, ser autocríticos, decir, analizarse en que podemos mellorar, e a raíz deso, eu creo que vamos a ir para arriba, non é nada alarmante, estamos jornada 7, quedan, non sei fazer, son moi malo en mates, pero que quedan 26 partidos, me parece, se non fan as contas. No, 27 partidos. Quedan moitísimos puntos, o sea, a liga esta sabemos do ano pasado que é moi igualada. Hai equipos que están chamados con un nivel de presupuesto e masa social, etcétera, chamados a estar arriba, non están. Pois, non hai que alarmarse. Despois, bueno, se estamos en jornada 20, estamos así, vale, entendo que hai certo nerviosismo. Ainda así, podes sacar, porque a liga tan igualada, ahora faz 6 puntos e estás sexto. A liga é así, bueno, creo que o que máis nos falta é un punto máis competindo. E a veces, cando non nos salen as cousas, non frustrarnos tanto e seguir insistindo con positividade, que ao final o fútbol é un deporte de errores. Vas fallar sempre, o sea, non vas facer un partido perfecto. Eu creo que é o que che digo, no campo faltanos ese competitividade, despois creo que se non sale mal unha cousa é o que che digo, que nos frustramos, pola situación, o contexto no que estamos a nivel de resultados, liga, parece que algo que fagas un pouco mal creache un peso adicional, igual é unha pedriña, pero esa pedra polo contexto é máis grande, o que hai que soltarse, hai cousas peores na vida tamén, bueno, por así dicilo, fastidiados son os que están levantando unha familia con un sueldo baixo. Nós somos uns afortunados, temos que vir aquí e estar sueltos, non? Bueno, foi un equipo que mantuvo o bloque, pois isto é como todos os anos, sempre solese manter o bloque, metes unhas pinceladas, sigue o mismo entrenador, e bueno, é un equipo que nunca perde a cara do partido, non? Son bastante competitivos, ali na súa casa pois teñen o seu campo que solen facerse fortes, depende do clima, pois como comentas, o campo pode estar mellor ou peor, creo que vai estar ben.
creo que non, polo que se ve nos vídeos que tivemos de análisis ou algún resumen que se viu por aí, pois o campo está ben, e bueno, sabemos que ten xogadores que teñen experiencia na categoría, que son competitivos, analizamos máis ou menos a súa maneira de xogar, nós intentaremos impoñer a nosa e facerles daño. Eu creo que calquer futbolista quere xogar sempre en herba natural, non? Creo que é a esencia do fútbol, xa só é chegar a un campo, entras e ti respiras e xa che dá outra sensación, non é chegar aquí, a veces cando fai sol, parece que eu estou no taller da miña nai, que ten un taller de rodas e ule o caucho, daquela, son diferentes sensaciones, non? Pero bueno, o campo, bueno, pódese mellorar, como tamén podemos mellorar nós, aquí podemos mirar moitas cousas, pero bueno, o campo está igual para todos sempre, cando xogas aí 11 para 11, o balón é o mismo, daquela non hai excusa ninguna. A sensación é que cada partido que se pode ganar, o sea, non é que digas, eu que sei, non é por comparar, pero igual en primeira división non é como ir a decir, vamos ao Camp Nou, a ver que facemos no Camp Nou, non, creo que en calquer partido da jornada estamos altamente capacitados para levar os 3 puntos. Non se está dando, como ben che digo, pero bueno, hai outra oportunidade, vai ser o do domingo ás 5 e vamos a intentar ter os 3 puntos. A ambición, unha actitud positiva, xa está, creo que con ambición e unha actitud positiva xa é suficiente. Máis personalidade, si queres, pero bueno, meto dentro de ambición.